la cruzada. Una cruzada, pero cruzada. ¡Y respirar! É iso que vedes atrás? A ver. Bueno, eu presento a unha compañía de andanzas que normalmente sempre está ao outro lado da cámara, a miña Dupiña. E iso que vedes atrás, bueno, vámonos situar. Estamos de camiño de Folgoso do Caudel a Soane do Caudel. Entón, bueno, carrozos e ferventas destas, por aquí hai unha man de cheas delas. A maioría son inalcanzables, pero a de Albardaira, que é como se chama esta fervenza, témola xusto ao pé da carretera. Incluso nos últimos tempos fixos un rejo por aí e permite chegar a pé dela, no? É que vos vou dicir, a ver, esa chea de altura que cae a auga, e espero que vos guste. E nos continuamos un pouquinho máis porque temos unha cousa máis pendente, vale? Tá logo.